A presentación de curso ten unha estética moi similar ao que podemos facer co LibreOffice Impress ou co PowerPoint. A diferenza é que neste caso podemos engadir contidos interactivos de todo tipo e secuencialos do xeito que nos interese en H5P. Vemos un exemplo no que hai unha imaxe con un texto e, navegando horizontalmente, podemos atoparnos con preguntas das que vimos nos anteriores tutoriais, de resposta múltiple, verdadeiro ou falso, e todas elas con feedback inmediato. Ao rematar a presentación, farame un resumo da actividade feita na actividade. Para crealo, temos que engadir a actividade do recurso de H5P e seleccionar Course Presentation. A pantalla de edición é simplemente un espazo en branco que temos que ir enchendo. Os que algunha vez empregaron Prezi, pois verán moitas similitudes. As opcións de engadido témolas na columna na barra superior en este desplegable. É dicir, podemos combinar texto, imaxe, vídeos, vídeos interactivos, preguntas de resposta múltiple, etc. O proceso para engadir estas actividades é sempre o mesmo, é seleccionar a que creamos conveniente. Neste caso unha imaxe. Unha vez que seleccionamos, dámola por boa. E tanto se un texto como se unha imaxe, como son preguntas, temos que determinar o tamaño que vai ocupar nesta diapositiva. Isto é estupendo porque na mesma diapositiva podemos ilustrar un contido con unha imaxe e facer algún tipo de pregunta das que temos aquí na mesma diapositiva. Se queremos engadir diapositivas nesta icona, engadir unha nova diapositiva, e o proceso sería o mesmo. Ir dotando de contido a cada unha das diapositivas. Como opción de edición de cada diapositiva, temos a posibilidade de engadirlle unha imaxe de fondo a toda a presentación ou únicamente a unha diapositiva ou unha cor. Ao finalizar, como sempre, seleccionar a lingua de navegación, salvar e presentar. E o resultado sería unha presentación de fácil navegación na que a combinación das actividades formuladas depende do que nos esteamos a buscar.